Os cerqueiros galegos atópanse inmersos na pesqueira da anchoa, que está a dar bons resultados a pesar do tamaño do peixe. Os barcos están a traballar na súa maioría no Cantábrico, aínda que algúns agardan a que a especie baixe ata Galicia. O cerco galego atópase pescando anchoa no Cantábrico noroeste. Polo de agora, a campaña está a rexistrar bons números, aínda que o vicepresidente de Cerqueiros Galegos, Gonzalo Pérez, sinala que o peixe é de pequeno tamaño, o que repercute no seu valor en lonxa. Vallo o primeiro día, si cadra os primeiros barcos que chegan para vender para fresco, a 2 euros, 3 euros e tal, pero depois chega todo Dios e o peixe baixa moitísimo. Vai a 1 euro, a 80, a 90, a 50 céntimos, vai como lle cadre, é peixe moi recortado. Sin embargo, os barcos, o noso barco está en Avilés, e trouxeron anchoa grande, pescaron anchoa grande, que foi a 8 euros, é peixe que vale para a conserva, un peixe moi bo. E por iso pagaron a 8, a 7 euros, a 5 euros. Pérez apunta que algunhas embarcacións tamén pescaron rincha, algo bo para a frota, xa que algúns cerqueiros quedalle pouco cupo da anchoa. Anchoa tamén, pero o que estamos dicindo é pequeneira. Sempre ahora está aparecendo máis tarde aquí contra Asturias. A ver se aparece tamén por aquí. Aquí tamén, aquí por fora de Montelouro, aquí da nosa ría, tamén apareceu a primeira semana que empezaron a mar, tamén colleron anchoas, así non sei de cantas pesas eran, pero tamén foi a 2 euros, a máis grande, e depois viron anchoa máis pequeniña. O sea que se espera outra vez, posiblemente, unha boa costera tamén aquí, dese peixe pola parte daqui de sur. Unha vez se finalice o cupo de anchoa que ten cada embarcación, os cerqueiros seguirán traballando o xurelo e a sardiña.